Bueno, pois estamos visitando o stand institucional, neste caso, da Festa do Marisco de Grove, que vamos a ver exposición que está remata o día 2 de outubro. Este ano a Consellería de Pesca participa de un xeito especial nesta Festa do Marisco, porque queríamos, e así que pedimos ao Concello, que o marisco que se sirva nesta festa que xa o marisco galego, así é, perfecto, hai degustación dos produtos da nosa terra, tanto o que ten que ver con o marisco e o peixe, todo o marisco e o mexicón, por suposto, que tamén están aquí, e todo o peixe das nosas rías, porque é unha forma de poñer en valor pois toda a riqueza e diversidade de produtos do mar que temos en Galicia e que poñelas en valor en esta festa onde acuden moitísimos visitantes de todas as partes e, por lo tanto, é un bo escaparate para o marisco e para a pesca galega. E tamén este ano a Consellería, ademais de estar presente como stand institucional e de promocionar desde aquí a pesca artesanal, os produtos de calidade e todos os produtos da pesca galega, pois tamén participa con un apoio económico importante para esta festa do marisco. Temos preparado un convenio que vamos a asinar en breves datas con o Concello de Grove por un importe de 120.000 euros, que é o importe que vamos a apoiar a festa do marisco, esperando que esta festa, pois, ao cabo dos anos, se vaya consolidando cada vez máis, sexa un escaparate da nosa pesca e sexa tamén un escaparate pois, do Grove, evidentemente, como un concello eminentemente mariñeiro, donde unha parte importante da súa población vive tanto da pesca artesanal como do marisqueo como das bateas. Pois a festa, como se pode comprobar, está sendo polo momento un éxito. Estamos tendo un gran número de visitantes, celebramos outro día en Portugal, as autoridades de Figueiras, un día importante para a festa, xa que tamén veñen moitos visitantes do país veciño aquí a disfrutar do marisco Grove, da festa e das nosas xentes. A verdade é que para min está sendo unha sorpresa este primeiro fin de semana, está se cumprindo bastante ben as expectativas e agardamos que a festa culmine con éxito. Todo que sexa mellorable e se pode mellorar, agardemos aprender este ano para que o ano que ven todo este máis perfecto se cabe todavía nesta festa, onde participan moitos veciños, traballa un grande número de personas do Grove que son realmente os que axudan a que esta festa sexa posible. Facer desde aquí un agradecemento a todos os operarios municipais, a todos os voluntarios que están participando da festa, que sen o seu traballo non poderíamos ter realizado este gran evento que estamos realizando aquí. Estamos este ano celebrando o 25 aniversario do que é a empresa. A empresa, sabemos que é a primeira vez, é a primeira empresa que se constitueu en España, é a pionera nos cultivos mariños do rodaballo no que é en Galicia, España, e a segunda do mundo. Con respecto á Festa do Marisco, levamos colaborando 20 anos a través de dous stands, o stand do rodaballo e o stand do langostino, e aparte facemos actividades a nivel cultural como o ciclo Cultivando o Mar e o Foro dos Recursos Mariños. Que este ano en concreto o Foro dos Recursos Mariños tamén se vai a celebrar en Venezuela, levando o nombre do Grove tamén máis alá do que é este país. A valoración, é un ano que evidentemente está máis floxo que o ano pasado, quizás un 30% menos de afluencia de público e se nota, pero nós como sector produtor o que estamos facendo unha promoción do produto para darlo a conocer a xente. Mais ou menos está indo como os anos anteriores ao ano pasado. O ano pasado foi un ano excepcional, pero de todas formas pois a afluencia non hai moita queixa dela hasta o momento. Levanse hasta ahora vendidas unhas 36.000 racións e 160.000 euros de facturación. Como sempre, os produtos máis vendidos foron o pulpo, levan vendidas 1.600 racións, igual que o arroz, e despois o
resto das racións pois hai números moi dispares, carteles, galas, 1.500 para as frieiras, tamén se demanda moito de filón, como digo, sobre unhas 2.000 racións de filón. Claro, agora hai que ver a ver o que pasa neste próximo fin de semana, que é o fin de semana verdadeiramente forte. Olas houve así o ano pasado, sobre todo no último fin de semana, pero no primeiro fin de semana este non houve moita cola. Foi bastante fluido, máis ou menos como o fan no 2005, 2006. Pues como é sabido, pues temos de xogar de Sevilla, partido de Liga, e ao cadrar partido de Copa contra o Celta o próximo miércoles, por dous a casualidade de que en todo Vigo non había hotel, fomos parar aquí a Toxa, a miña alegría, non? E, bueno, ainda que estamos un pouco contrariados pola derrota de onte, que é a primeira derrota en todo o ano, pois intentando recargar baterías para o próximo partido de Copa contra o Celta, non? Vimos a recuperarnos fundamentalmente ao full termal, a entrenar pola mañán e recuperarse pola tarde para aproveitar o que ofrece a Toxa tamén de relax e de recuperación termal. Este ano é un ano olímpico, un ano de ouro, e que mellor que no Grove que ter outro día Antón Zaz, campeón olímpico de vela, e nesta vez pues, temos no carón a Perucho, Pérez Rial, pero todos no mundo aquí nacional e internacional lle chamamos Perucho, e para min pues, é un doble orgullo como conselleiro de deporte, non solo ter un campeón olímpico, sino en riba do deporte, bueno, que eu sempre foi un soño que quixen chegar, que din cuarto, pero estou moi orgulloso de que se non aquí Tineo que hubiera sido o Perucho que na quite, e bueno, podemos comentar un pouco que lle parece a festa do marisco, que é a primeira vez que asiste, e bueno, que nos comente un pouco que lle parece a festa. Todo teu, Perucho. Pois a verdade é que a primeira vez que veño aquí, bueno, sorprendeme este despliegue tan bonito que tedes e a xente que hai. Estou probando agora e a verdade é que está exquisito e animo a toda a xente que poda vir aquí ao Grove a coñecer en persoa esta festa tan bonita. E bueno, tamén agradecer a Freddy porque, bueno, que me invitase tamén e nada, estarlle moi agradecido e que